pois, como saben, a Xunta de Galicia nos seus diferentes servizos que presta a cidadanía o que buscamos é desburocratizar, simplificar trámites, facilitar as xestións, pois, como digo, a xente, aos administrados, non? Neste caso, aos demandantes de emprego. E o que estuvemos facendo no ano 2024, en finais do ano 2024, é un piloto de caixeiros de autoservicio que permita, como vemos aquí, pois facer algúns dos trámites, pode ser a renovación ou a recuperación da demanda de emprego, en definitiva, diferentes trámites que se poidan facer de xeito fácil, de xeito áxil, que permitan, como digo, pois a xente que ten que cumprir con esos trámites administrativos esa maior cercanía da administración. Estamos culminando a súa implantación nas 54 oficinas de emprego de Galicia. Hoxe queríamos visitar aquí e ver que efectivamente pois xa moitos trámites por parte dos demandantes de emprego se están cumprindo a través destes caixeiros, non? Isto enmárcase dentro dun programa máis amplo de modernización do Servicio Público de Emprego de Galicia, non só no ámbito físico, no ámbito das instalacións, sino que tamén no ámbito informático, no ámbito, como digo, tamén de simplificar e facilitar pois todo o funcionamento do noso servizo. Neste senso, decir que estamos xa plenamente, ou temos plenamente implantada a ferramenta informática que nos permite o perfilado competencial dos demandantes de emprego, é dicir, saber cales son as súas competencias, saber se hai algunha competencia que demande o mercado laboral que eles non teñan para podelos formar nesas competencias, coa formación flexible pola que estamos apostando na Xunta de Galicia. Ese perfilado, a través da ferramenta de inteligencia artificial, se chegou a máis de 100.000 persoas demandantes de emprego en Galicia, e no que se refire, por eso queríamos estar hoxe aquí en Carballiño, no que se refire á mellora das instalacións das oficinas de emprego, pois decir que en breve comenzarán as obras no antigo centro comarcal, que vai ser a próxima oficina de emprego da Xunta de Galicia aquí, nesta vila. Creo que vamos a facer unha oficina de emprego á altura do que é o Carballiño. Tamén estará ali o polo de emprendemento, coa idea, como digo, tamén de acercar eses servizos, tanto o emprendemento, o apoio ao emprendemento, como tamén a aqueles que demanden emprego, pois ese apoio nun mismo edificio, facilitar así as tramitacións dos cidadáns desta comarca.